Forestal 18, a miña zona é Tui, e xa traballei tamén con anterioridade aquí en Tomiño, e, bueno, vou a falarvos un pouco, que seguramente xa conocedes a organización do que é a Consellería do Medio Rural. Pásame esa... Bueno, a Consellería está dividida en 4 direccións xerais, e, bueno, nos a que nos interesa para esta charla a de defensa do monte, está tamén a de ordenación e planificación forestal, pero, bueno, de defensa do monte máis a que leva esta charla. A dirección está dividida en 2 subdireccións, unha de prevención de incendios, e a outra a de extinción. Bueno, a subdirección de prevención ten tamén 2 servicios, un de fondos e outro de actuacións preventivas, e logo temos o de extinción, con un servicio de programación e o de coordinación de medios, que son os medios para a extinción de incendios. E logo temos 4 servicios en cada provincia, coas súas facturas provinciais. Bueno, desde os centros de coordinación central, vale, logo temos un centro de coordinación provincial, e logo xa están o que son os centros de coordinación dos distritos, os distritos forestais. E aí xa entramos no que sería o tema de como está organizados os incendios, vale? Pois desde o centro de coordinación de distritos tendríamos o que sería o director de extinción, o director técnico de extinción, tendríamos as brigadas, os vehículos motobombas, os camións motobombas, patrullas de vixiancia e as casetas, que son os puntos ou postos de vixiancia fixa. Vale? Desde o Centro de Coordinación Central, como mirades, tamén, cando temos incendios de alguma envergadura, xa temos tamén o que serían os avións anfibios, os hidroavións que están en Santiago de Compostela, medios aéreos de coordinación, que coordinan aos outros medios de extinción de aéreos, a unidade multifunción Batracio, é un tractor cisterna, bueno, creo que xa o conocedes, que leva 3 veces unha motobomba de auga, ¿no? Entonces, bueno, ese nos dá bastante, bueno, moi funcional para os incendios. A unidade de táctica de análisis de incendios, a UTA, que ponéis as iniciales, unidade de directores de extinción, a UDES, que está aquí representada por o compañeiro que falou e aquí outro compañeiro. Logo xa temos os helicópteros, maquinaria pesada, os bulldozers, equipo, bueno, isto temos tamén aquí nos centros provinciais, e os diriximos desde aquí os helicópteros, maquinaria pesada, equipos de batracios e avionetas, que son os avións lixeiros. Vale, cando xa temos un primeiro incendio, unha primeira alarma, aí sempre nos desplazamos o que somos un axente, unha brigada e unha motobomba. Eso sería sempre para calquera alarma que nos dan, que te chamamos alarma hasta que comprobamos que realmente un incendio, vale? Xa cando o incendio empeza a ter alguma envergadura, vale, pois xa temos medios aéreos, xa temos tamén un xefe de operacións aéreas para coordinar o que son os medios aéreos. Estes ataques iniciais, bueno, suelen ser controlados cos propios medios normalmente do distrito, ás veces tamén acuden medios de outros distritos, pero son incendios controlables, bueno, bastante, pues así. Xa cando nos atopamos que os incendios xa se empezan a complicar e xa vamos tendo máis necesidade de medios, que vemos que pode haber incluso núcleos que están en riesgo, xa temos o que sería o director de extincións, un xefe de operacións e un xefe de operacións aéreas tamén. E temos tamén un puesto de recepción de medios que venen de outros distritos ou de outras provincias e que se van a xuntar nese punto de recepción de medios para desde aí distribuíros a parte do incendio que nos interesa, que agora lle chamamos sectores, vale? Entonces, nos incendios vamos a crear sectores. Sabedes que un incendio ten o que sería a zona que avanza, o sea, a cabeza, e logo temos o que sería o flanco dereito e o flanco esquerdo do incendio. Nos ahora, pues, eses flancos os dividimos en sectores para saber exactamente en que parte van a estar os medios
e con un xefe de sector. Entón, se temos un sector 1 ou sector 2, sabemos que aí vai haber un xefe de sector con uns medios. E cando chegan estes medios ao posto de recepción de medios, sabemos exactamente a que sector vamos a enviar e eles saben exactamente onde teñen que ir. Xa, pois a cosa seguinte. Xa cando pasamos de 3 sectores, que o incendio xa se vai facendo máis grande, entonces pois xa estamos no nivel 0, un ataque avanzado, donde xa, bueno, xa temos un xefe de planificación, porque este incendio xa teñen, bueno, hai que ir programando o que vai a suceder, xa temos un xefe de operacións, e xa temos tamén, bueno, xefe de operacións aéreas, e xa os sectores xa mirades que xa van ampliando, xa son máis de 3 sectores, e aquí xa temos tamén un xefe de logística, e bueno, estes incendios, bueno, pues xa teñen unhas características que xa se fan bastante máis complicados. Vale, vamos a ter un responsable do posto de mando avanzado para estes incendios, con un grupo de apoio logístico e seguridade, vale? Vamos a ter un grupo de intervención e vamos a ter tamén un grupo sanitario, porque xa prevemos que como vai haber afeccións ás vivendas ou a persoas que están actuando nese incendio, incluso a persoas que non actúan nese incendio, é importante pues, tamén ter ese grupo de unhas ambulancias, un personal específico de sanitarios. O puesto de mando avanzado, vale, vai a ter a través del vai a estar o director de extinción con un xefe de planificación, un xefe de operacións e un xefe de operacións aéreas, como mirades aí, non? O mismo que expliquei fai un momentinho. Bueno, e este é un diagrama de seguimento que temos os axentes xa para cando temos estes incendios e os directores de extinción, donde vamos anotando os xefes de equipo en cada sector, mirades aquí, non? Os sectores, xefes de equipo para ter todo, bueno, pues, que non haya desorganización neses incendios. Entón, anotamos tamén os medios aéreos e todo isto, que este todo un pouquiño controlado. Vale, aquí temos, cando son estes lumes de interfaz, lumes que xa se saben do monte que van a actuar sobre aldeas ou parroquias, xa van a actuar tamén o que é a UME, os GES, entonces vamos a ter xa un xefe de sector de interfaz con xefes de equipo, e aí temos tamén os bombeiros urbanos, os bombeiros municipais, bombeiros, os nosos bombeiros e bombeiros do Estado que son os BRIF. E aquí temos un pequeno esquema de como serían estes incendios, vale, e dividido por sectores, como mirades, no, o avance do lume, ali temos o sector Z, que os situamos na cabeza, e os flancos os vamos dividindo, pois o flanco dereito e vamos poñendo números, sector 2, sector 3, e no flanco esquerdo o mesmo, pero xa lle poñemos letras por se hai que ir ampliando, bueno, pois saber que non nos liemos e saber exactamente en que sector se está. Entonces, pois, vades observando aí no sector A, sector B, sector C. Vale. Bueno, e pues nada máis, hasta aquí.